El Concello pone en marcha una caixa de hortas dentro del programa Come Ourense. El objetivo es poner en contacto a los propietarios de fincas abandonadas de todo el término municipal con aquellas personas que deseen cultivarlas. Para ello han elaborado un acuerdo marco para presentar a las dos partes. Non é un acordo pechado, é un acordo que pode, se o propietario e o propietario da terra, a persoa que quere cultivar, quere facer variación nese acordo, é unha cuestión deles, non é unha cuestión na cal nos vamos a interferir, en algún xeito, dicir, non, eso non pode ser, non. Vamos a favorecer, o que vamos a tentar sempre favorecer, que a persoa que está interesada en ceder o terreno e a persoa que está a cultivar, poñerlle as máximas facilidades posibles do Concello de Ourense. Ese é o noso objetivo primordial. Se dará prioridad al cultivo sostenible, saludable y ecológico. En otro orden de cosas, ni Susana Bayo ni María Devesa acudieron esta mañana a la Junta de Gobierno. Sí lo hizo otra de las concelleiras críticas con el alcalde, Mónica Vázquez. Bayo y Devesa eludieron hacer declaraciones al respecto por considerar que no es un tema que preocupe a la ciudadanía. Os cidadáns queren oír falar dos seus problemas, dos seus intereses, e, polo tanto, neste goberno sigue a traballar todos os días, como así os leva facendo durante estes tres anos, case, de traballo, seguimos a traballar todos os días, en ningún solo minuto deixamos de facelo así para os cidadáns. E este proxecto é unha mostra máis de todo este traballo que continuamos a facer dentro das nosas concellerías e dentro do goberno.